se nota. Que boa calidade de toallas hai aquí en Portugal. Estas en España non as hai, Esta xente levanos séculos de vantaxe, séculos. É o que teño a pel delicada, polo Nadal miña nora regaloume un conxunto e rascan como unha pedra pómez. Mira, deixaron o cute en carne viva. E que baratas! Colle, María, colle máis, que temos que amortizar a viaxe. Colle bastante se faslle un xogo bo a Cristóbal para a boda. Mira, con puntilla, moi elegantes, E mira, con iniciais e todo, Pero el non se chama polo M, nin ela tampouco. Xa, pero é M de moitas felicidades. Mira como chupa. Non como as que temos alá que escorrega auga por elas para baixo que parecen de plástico. A ver que levas aí, María. Algodón 100% egipcio. Vai a bicoca. Esta non a leves, María, porque non é tan boa como as outras, Non tes ollo ti para elixir toallas, por iso tes que vir comigo. E canto lle debemos así? 50 euros. Ala, paga ti, María, que eu xa paguei o aparcadoiro. Obrigada,